Ben, pois moi bo día a todas e a todos. Moitas grazas por estar aquí, veciñas e veciños de Mondoñedo, amigos e amigas de Galiza Nova. E eu antes de dar paso ao resto de preparacións que temos para esta homenaxe, gostaría de darlle as grazas moi afectuosamente por unha banda Orlando, o alcalde deste concello, que se prestou a darnos a benvida e a participar deste acto, ao noso amigo, ao noso compañeiro, ao noso mestre, Lois Dieguez, as persoas do BNG que nos acompañan e moi especialmente ao grupo A Kenya por estar tamén hoxe aquí. Porque a verdade é que a min traeme moitos recordos escoitar agora os poemas do Manuel musicados cando se recollían aqueles poemas nunha historia compacta do Reino de Galiza que editou Galiza Nova hai moitos anos que eu era unha cativa e achegueime a historia de Galiza a través daquela historia compacta e a verdade é que resulta moi gratificante poder saber que a día de hoxe aqueles poemas do Manuel María, do noso poeta nacional, están hoxe musicados tan perfectamente adaptados a que debera ser aquel traballo excelente que fixo a nosa pluma máis loável e que nese sentido a verdade é que hoxe é un placer poder contar con eles e que sempre estean ali onde Galiza Nova os chama e ali onde os chama tamén a necesidade do povo galego para reivindicar a súa lingua, a súa cultura e tamén a súa historia. Moitas grazas por estar hoxe con nós. Sentido, tamén, a verdade é que hoxe estamos a rematar unhas xornadas organizadas por Galiza Nova que damos en chamar xornadas de historia do Reino de Galiza non por casualidade, senón porque modestamente con estas xornadas pretendemos recuperar a historia da nosa nación e popularizala, divulgala entre aqueles mozos e mozas que non teñen a oportunidade de coñecer moitos feitos históricos que pasaron no noso país. E precisamente escollemos o período medieval, ligado tamén a outros períodos históricos, porque é o período medieval o que soporta a maior lousa de esquecemento, de ocultación e de negación por parte da historiografía oficial española, por parte das institucións públicas, por parte de académicos que a día de hoxe se negan a que, por exemplo, poidamos ter estudos a fondo sobre a realidade galega e sobre aqueles séculos que para nós foron séculos de ouro e que deron paso aos séculos escuros da nosa nación. Precisamente non é casualidade que non se aprenda nos centros de ensino, que non aprendamos os rapaces e as rapazas, os mozos e mozas ou as persoas pois como os que hoxe estamos aquí máis avanzados en idade, pois non resulta curioso que non se aprenda nada absolutamente de que existiu en Galiza un reino que foi o primeiro reino de toda Europa a partir do século V ata o século XV como unha realidade política continuada. Por que non é casualidade que non se ensine nada absolutamente de que Galiza naqueles séculos vivía con esplendor económico, tiña normalidade lingüística e cultural, gozaba de poder político? Como se non se vai explicar, por exemplo, tanto que se estivo a celebrar este ano co Camiño de Santiago, co ano Xacobeo, como se iba a explicar que tivéramos en Santiago de Compostela a catedral, si non se explica porque somos centro naquela altura e non periferia. Explícase porque naquela altura éramos centro, éramos un reino rico, éramos un reino que gozaba de poder político e éramos un reino que era quen de exportar a súa lingua e na lingua na que trobaba pois toda a península ibérica. Nese sentido, a verdade é que é chamativo tamén como se tenta agochar toda a nosa historia e en concreto aqueles personaxes, aqueles feitos históricos máis heroicos e que servirían, se todo o povo galego os coñecese, para podelos servir como ferramenta de concienciación e como ferramenta para darmonos conta da nosa personalidade singular, como ferramenta para tomarmos conciencia
do pobo que pertencemos e da terra a que nos debemos. En ese sentido está moi significativamente a figura de Pardo de Cela, precisamente porque hai 2 días, pero de 1483, rodaba a súa cabeza nesta praza da Catedral de Mondoñedo, degolado, decapitado por orde dos reis católicos por opoñerse política e militarmente ao proxecto centralista e uniformizador dos reis católicos. Opoñíase Pedro Pardo a ese proxecto non en solitario, senón con outra parte da nobreza galega que noutras partes da Galiza, e podemos citar ao Soutomaior ou podemos citar, por exemplo, os de Lemos, opoñíanse militarmente a que Galiza ficara como un apéndice dese proxecto que tiñen para nós os reis católicos. E opoñíase Pardo de Cela precisamente porque Galiza ia entrar nunha órbita de dependencia política, de dependencia económica e de sumisión ao poder real católico. Nese sentido, é precisamente porque tamén é bon botar luz sobre figuras como Pedro Pardo de Cela, porque Pedro Pardo de Cela, fronte a que moitos estiveron a negar durante moito tempo, foi parte do movimento das Irmandades, que tamén nos cantou a quenlla. Foi parte do movimento das Irmandades e mesmo achegou ser alcalde irmandiño de Viveiro. E precisamente porque era un problema, porque tiña pobo detrás e porque supoñía un problema para os reis católicos, foi por iso tamén porque emprenderon esa cruzada contra él e contra todos aqueles nobres que puderan capitanear un movimento para facerlle frente a ese poder central. Nese sentido, Pedro Pardo de Cela foi un galego que resistiu, en concreto na Frouxeira, asedio por parte das tropas dos reis católicos durante máis de ano e medio, sin rendirse e sin que o venceran. E iso hai que sinalalo tamén. Foi a traizón o que o levou ás cadeas dos reis católicos e a que lle cortaran a cabeza. Foi a traizón a que fixo que o marechal perdera a cabeza e que simbólicamente con el e coa perda tamén doutros nobres galegos, Galiza pasara a ser e pasara a entrar neses séculos escuros que ben todas e todos coñecedes, de ocultación da nosa lingua, de ocultación da nosa historia, de marxinación económica e de dependencia política. Precisamente Galiza entrou neses séculos escuros e precisamente hoxe tentamos botar luz tamén sobre iso. Nunca se presentou Pardo de Cela diante dos reis católicos, nunca se aseonllou Pardo de Cela aos reis católicos. E precisamente non é casualidade que o mataran tan rapidamente, que o mataran ademais con un castigo tan exemplar como moi ben contaba Orlando, porque eles pretendían dar un castigo exemplar e con el sinalar a todos os galegos que non ían a tolerar ningún tipo de insumisión ao poder que querían establecer. E precisamente non é casualidade que escolleran unha data como a 17 de Nadal para despois de levar poucos días no calabozo lle degolaran a cabeza. Cortaban así a posibilidade de que Galiza puidera continuar con esa forza, con esa vitalidade, con esa vigorosidade. Mas despois de Pardo de Cela, e tamén recordalo, houbo outras persoas que continuaron esa oposición, aínda que xa fosen os epígonos da rebelión galega. E en concreto, a súa filla, da que pouco se fala tamén, unha muller, Constanza de Castro, que tamén se opuxo a ese poder dos reis católicos na Torre da Caldaloba en Cospeito, que, por certo, está nun estado lamentável, mostra tamén de como está o noso patrimonio xestionado dende a Xunta de Galicia.